Boa tarde a todos os colegas e os cidadáns de Santa Comba Down, máis perto da Galiza, outra vez, sempre máis en casa. O meu portugués é un portugués galaico, que ten a marca da miña terra. Verán que esta miña forma de falar desta vez ten que ver con o tema que hoxe me traxe aquí. Fomos ao longo da mañá comprendendo todos que este simposio pertinente, en boa hora organizado polos organizadores, vaya redundancia, Eduardo Franco, creo que xa está por aí, quero agradecerlle a idea do coloquio, e dicía eu que fomos comprendendo que se trata de un ponto de chegada, e tivemos conferencias que retomaron os volumes já publicados, mas tamén comprendemos que se trata de un ponto de partida, un ollar para o futuro dos estudos sobre este humanista que nos impresiona desde que o coñecemos. E a miña intervención terá por iso unhas breves notas, dúas notas previas a entrar nesta proposta que vocês ven, un título un bocadiño diferente, que na verdade se trata, para já, verán, de unhas primeiras anotações á primeira anotación da lingua portuguesa. E esta proposta de leitura, estas notas de leitura, estas glosas, foron, como já foi dito, fruto dun diálogo con a miña colega Catarina Gaspar, que, na verdade, ela sí é especialista nos estudos de sociolingüística do portugués e especialista no estudo do portugués como lingua estranxeira. E estas notas verán que a parte menos interesante da dupla, que sou eu, falta a miña colega que pede disculpas a todos porque por razóns imperativas de saúde non pode estar connosco. Como vos digo, faltanos a parte máis interesante. Eu tentarei defender a perspectiva con unhas notas non exhaustivas. Nós temos unha lista, unha análise da gramática de acordo con as diferentes propostas, os diferentes criterios que designarían unha lingua pluricéntrica. E eu apenas vou dar, obviamente, nestes minutos unhas pinceladas, unhas pequenas presentacións e reflexóns. Depois, na versión escrita, todos poderán contrastar os argumentos con a vosa leitura individual deste texto extraordinario que é a gramática, a primeira anotación da lingua. Dicíamos que antes de apresentarvos estas anotacións, a primeira anotación, tiña dúas notas previas que ten que ver con unha especie de ponte entre o volume quinto que me foi confiado, dedicado á agricultura, a parte menos coñecida, a parte menos, tal vez, a máis difícil de comprender no conjunto da obra pluricéntrica, polifacetada, perdón, do noso humanista. E cabe, algúns de vocês falando de mañá preguntaba, entón vais falar da temática da agricultura e de oliveira, vais retomar o volume. E a pregunta é pertinente porque se alguén dos aquí presentes leu o meu volume, verá, os poucos que o leron, verán que o meu volume ten, en moitos aspectos, é unha colección de problemas en aberto e deixou bastantes questões en aberto. E era previsible que entre a publicación do volumen e hoxe eu tivese alguma comunicación que completase algúns dos aspectos que me interesan e me continúan a interesar moito. Entón, quería explicarvos que da publicación do volume quinto até hoxe, dos meus traballos, hai dois temas que tal vez vos interesen como estudiosos da obra de Fernando Oliveira, que, na verdade, ven completar o que foi dito sobre a lucidez deste home do século XVI.
Entón, foi, para unha filóloga como eu, cando me colocou Francisco Tente Domín esa pregunta, entón, que ten que ver Columela con a fábrica das naus? Como se encaixa Columela? Por que traducir Columela? E entón, para mí foi ar fresco. Para unha filóloga como eu, non sabía eu cuánto iría a aprender e como iría a ver o século XVI de unha outra maneira. Eu dicía que, a partir de Fernando Oliveira, entrei nun camiño impresionante para mí, procurando a historia da transmisión manuscrita de Columela e para comprender, para procurar cual foi o texto latino, a cualidade do texto latino que Fernando Oliveira utilizou, terá utilizado para traducir, descubrí que dos dois manuscritos máis antigos, carolingios, os dois, do século IX, un deles estaba en San Petersburgo. E descubrí que dois estudos publicados en Italia e en Alemanha en 1917-19 foron publicados por un investigador ruso chamado Trotsky. Entón, cando preparei o volume, depois do volume, decidí seguir a pista. Por que é que está en San Petersburgo? Entón, descubrí que o manuscrito foi roubado no tempo da Revolución Francesa, que depois teve unha peripecia no tempo da Revolución Rusa, e a questão, a final, publiquei un artigo para quen estivera interesado, que sai no ano 21, resultado das pesquisas. E por que vos recordo isto? Porque as razóns que explican o extraordinario avatar de Columela na cultura rusa, desde o século XVIII até hoxe, as razóns que explican isto están no autor latino e estas razóns, e paso a sintetizar, a importancia de justificar o privilexio da pose da terra con o coñecemento, a importancia da redistribuición da terra, do tamaño dos territorios cultivados, a importancia da organización da agricultura no cuadro de un reino de expansión naval. Hai outros, non vou descansarvos agora con iso. Esas razóns están na tradución de Fernando Oliveira. Ou seja, para resumir moito e non vos cansar, regresando agora aos dois traballos, poso comentar convosco que esta tradución ilustra a extraordinaria lucidez de Fernando Oliveira. De todos os autores latinos que escolle un autor que é realmente xave para a expansión naval, para Portugal como un reino de expansión. E o segundo tema, que neste caso non está publicado e que ten que ver, que comecei a desenvolver a raíz do traballo para o volume quinto das obras completas da Fundación Gulbenkian, é a questão que já comentei rapidamente con algúns dos participantes da mañá, que é unha pregunta, unha questão que me importa moito, que é a questão dos navíos, como os libros nos navíos. Non apenas como transportadores de navíos ao novo mundo, que iso já está máis coñecido, os inventarios, sobre todo a partir do control inquisitorial. Hai un proxecto en Sevilla, español, que historiadores, que a questão tamén gostaría de desafiar aos historiadores da parte material dos navíos, onde que estaban os libros. Podíase traducir Cícero nun navío que ia ás Illas Malucas. Filipe torce o nariz. Mas tamén a questão do tedio durante unha navegación tan tarde. Portanto, sería un desafío que vos lanzo a propósito de Oliveira, creo que tamén se coloca a propósito de un autor que foi presumiblemente piloto e que é un letrado, a questão dos navíos dentro dos barcos que ian de longo curso, que ian ao Extremo Oriente. Portanto, estes son os meus dois minúsculos contributos, non na maneira de completar aqueles aspectos do libro, do volume quinto, que eu deixei como sementes, pequenas sementes a desenvolver,
mas que creo para mostrarvos que non me esquecí nunca de Fernando Oliveira, aliás, o coñecimento de Fernando Oliveira marcoume para sempre como investigadora. Entón, regresando agora ao tema que preparamos Catarina e eu, o argumento principal que vos trago é a posibilidade, a proposta de ler a gramática a partir da definición de lingua pluricéntrica, que de acordo con a definición de un dos investigadores que están aquí citados, vocês já ouviron falar probablemente desta definición. Unha lingua pluricéntrica é unha lingua que é utilizada en pelo menos dúas nações, onde ten un estatuto oficial como lingua estatal, coestatal ou regional, con as propias normas codificadas que normalmente contribuyen para a identidade nacional, tornando a nación un centro normativo a través da utilización deliberada de normas nativas desa nación específica. Por tanto, o desafío que me lanzou Catarina foi abordar estes 6 criterios que están establecidos para identificar unha lingua pluricéntrica. Debo recordarvos que no próximo novembro na Facultade de Letras existirá un magno congreso que se intitula As variedades do español no mundo, que se está a asumir descaradamente como unha lingua pluricéntrica. Eu estarei bastante atenta a este coloquio, na medida do posible, e quería explicarvos que cada vez máis este tema, no último ano, por acontecimentos aos quais eu asistí en relación ás variedades do portugués, as variedades do portugués no mundo, que creo que torna aínda máis pertinente esta leitura á luz do que está a acontecer con as variedades do portugués no mundo, con os conflitos que todos coñecen mellor do que eu. Entón, como vos digo, nós temos unha casuística, aquí seleccionamos apenas algúns dos textos da gramática que se poden ler á luz desta teoría. En verde destaquei os 3 que podemos analizar se tivermos tempo, na medida de que tivermos tempo. Mas, sintéticamente, quería destacar os aspectos que coñecen todos os leitores da gramática. Sorprendentes. A codificación non normativa, mas descritiva da lingua. E, sobre todo, si se lembran o aspecto de que se trata de unha ferramenta para ensinar. A gramática é concebida por el como unha ferramenta para ensinar a aqueles que non dominan, non falan a lingua portuguesa. Si se lembran do inicio da gramática, que non está aquí, por acaso non seleccionei, a dedicatoria, na dedicatoria a don Fernando de Almeida, Oliveira non dis vou escrever esta gramática como teu profesor para ensinarte a falar portugués. Non dis iso, dis eu vou partir do excelente portugués que tú, Fernando de Almeida, meu alumno, tens, para elaborar unha codificación para ensinar a quen non sabe. Ou seja, que realmente desde o inicio a gramática parece deliberadamente interpretada, ou a notación, como unha ferramenta para ensinar portugués como lingua estrangeira, máis do que outra finalidade. Entón, esta cuestión do público-albo que todos os aquí presentes colocaron de diferentes maneiras, cual é o público-albo verdadeiramente da gramática, e eu creo que a miña releitura recente da gramática, unha outra releitura, fesme ver, ou pareceume, que está máis claro aos meus ollos que a gramática está pensada como unha ferramenta de ensino do portugués como lingua estrangeira. Diríamos hoxe, na terminoloxía de hoxe, non? Mais do que, e, por tanto,
Outro aspecto que asinalo que é importante para analizar a gramática desta outra óptica e é a rexeição da comprensión da lingua latina como un modelo descritivo válido para entender a lingua portuguesa, a diferenza de Joan de Barros, da maioría dos gramáticos e atrevo-me a dizer, da teoría gramatical até o século XX. E outro aspecto que tamén importa moito para esta nosa análise é outro trazo que distingue Oliveira como anotador da lingua materna, que é a atención cuidadosa á variabilidade diatópica da lingua, tanto no territorio peninsular, cando fala dos falares das diferentes regións do país, como a atención ás palabras da Guiné, por exemplo, no capítulo 4, cando fala dos termos da aportación das falas dos falantes non portugueses, esta atención á variabilidade diatópica da lingua dentro de Portugal e fora de Portugal. Como vos digo, a casuística, unha casuística exhaustiva dos fragmentos sería bastante cansativo. Eu creo que, non sei se temos tempo para ler. 5 minutos. Non, vamos a deixar a casuística para a versión escrita. De momento terán que acreditar en mí, depois na versión escrita poderán contrariar os argumentos, as propostas. Unha segunda parte da intervención que teño preparada ten que ver con outras notas sobre a cuestión da imitación de Roma. Da imitación de Roma. Como declaran os autores da introdución da gramática da Fundación Gulbenkian, Oliveira diverge completamente dos seus contemporáneos na maneira como defende que a lingua portuguesa é até máis dotada do que o propio latín. E Eduardo Franco, que está aquí presente, tamén subliña e concordo con él que esta seguranza de Oliveira na lingua portuguesa asenta completamente na súa visión historiográfica, na idea de que o povo portugués é máis antigo e ilustre do que o propio povo romano, e esa idea de que os latinos, os romanos, son invasores tal como os godos. E esa visión que está na historiografía asenta nesta visión totalmente extraña e realmente contraria á maioría dos humanistas europeos. No entanto, a pesar diso, a pesar do que foi dito, eu diría que esta ousadía de Oliveira asenta profundamente na literatura antiga. E Oliveira evoca explícitamente a historia de Roma e a política lingüística de Roma como exemplo do que debería ser o portugués. Por tanto, como subliña Catarina Gaspar, el captou o papel da lingua latina como lingua pluricéntrica. E outro aspecto importante é que el leu con moita atención os gramáticos latinos, que como escribían para un público algo que non sabía latín, que non eran falantes de latín, tamén eran moito descriptivos, e nese sentido, e este é un aspecto que pensamos probar con argumentos na versión escrita, en os gramáticos latinos, que son grandes descoñecidos na bibliografía específica sobre Oliveira, isto me refere, os gramáticos latinos, ele encontra sustento a súa posición sobre a lingua portuguesa. El leu os autores romanos con a intención de capacitar a lingua vernácula, mas vai moito máis para alén do propio Nebrija, ou vai contra Nebrija, e na imensa maioría dos lingüistas,
defendendo esa antiga dignidade e potencia natural da lingua portuguesa. E está claro que en esa visão que, por un lado, está profundamente alicerçada nos gramáticos latinos e no modelo de Roma, e con esta visão que, como digo, ten esa raíz nos gramáticos latinos, por outro lado, se anticipa o que hoxe se considera, se designa como política lingüística, como conciencia política da lingua. E, por tanto, teño máis dados para reflectir, mas vou ir fechando a miña intervención para non vos cansar. E para já diríavos que é verdade, como afirman os autores da introdución, que Oliveira desapareceu da memoria textual e do intertexto metalingüístico a non ser como repositorio de algunhas voces raras, arcaicas. E permítame só mencionar unha, a carón, que aínda hoxe os galegos, hoxe en día, utilizamos, os meus avós, e nós non dicemos vou contigo, falamos vou a carón de ti, ou vou canda ti. Utilizamos aínda esa palabra que está en Oliveira e que os posteriores lingüistas designaban como unha raridade que non comprendían. Mas, é verdade que desapareceu Oliveira como lingüista até pouquísimo tempo, mas, como noutros campos do saber que tocou, Oliveira é un falso vencido, paréceme, se me permiten esa expresión. Contra todos, defendeu unha visón da lingua materna non míope, completamente moderna, flexível, pluricéntrica, avant la lettre. Obrigada.